Sobre o. Falar um pouco para o público brasileiro sobre a Galícia, sobre a língua galega e até mesmo a proximidade do galego com o português, com a língua portuguesa. Sim. A formação da língua de Galícia como nacionalidade são dois processos paralelos, não? que teñen lugar no ámbito do reino medieval de de, de Galicia que incluía eh, eh a Galicia actual e o norte de Portugal, como é ben eh, coñecido. Entón eh o que é Galicia e co, o que era o o Portugal eh, na época medieval temos unha historia en común dende os séculos IX eh, eh, e XV eh, claramente, non? De feito, eh, Portugal é unha excisión, unha separación do condado portugalense do reino medieval de Galicia que a súa vez formaba parte da coroa de, de Castela, vamos, de, do reino de Asturias, León e finalmente eh, Castela, non? pero con unha entidade propia que o reino de Galicia ten dende o século V en que a invasión xermánica que nos tocou a nós, que son os suevos, crearon o primeiro reino xermánico de Galicia a primeira institución propia do noroeste peninsular que, que chamamos o reino de Galicia, o reino sueboro, decían el no noroeste peninsular. Ben, ese é un proceso histórico durante a alta edad media que o que hoxe o norte de Portugal e a Galicia actual vivimos xuntos, eh, E, creando unha lingua que se manifesta en, a partir do século VIII eh, con como unha derivación do latín vulgar, non unha lingua romance que se convirte na fala hexemónica no espacio a que nos estamos a referir, que é o reino medieval de Galicia, pois eso, entre os séculos eh, 8 en adelante. Non? Entón, que quere decir? que quere decir que incluso despois da invasión islámica no ano 711 eh o reino medieval de Galicia mantén esa esa unidade nese caso eh, formando parte do do estado visigodo eh eh peninsular e E temos en común esa, esa creación de esa lingua propia que é o romance que chamamos galego-portugués. Eh, partimos da base de que a creación dunha lingua propia non é un fenómeno eh, superestructural exclusivamente nin, nin gratuito, non? sino que reflexa unha identidade territorial, social, económica, é dicir, unha unha sociedade que xenera unha lingua nova, neste caso derivada do latín vulgar, é porque é se trata dunha sociedade moi interconectada, é moi diferenciada a través da súa fala e, coas coas e, comunidades veciñas e, na península Ibérica. Entón se crea primeiro unha unha lingua falada e o máis interesante dende o punto de vista histórico é que despois da separación de Portugal, é dicir, que o condado, despois de que o condado portugalense con Afonso Enríquez eh, creara un reino propio, o proceso unitario de formación nacional entre o norte de Galicia perdón, o norte de Portugal e Galicia continúa e esa lingua común na fala transformase nunha lingua literaria do que chamamos pois a lingua galego-portuguesa que xe era eh, no Reino de Galicia xa sin Portugal, pero tamén eh, no propio Portugal, no norte de Portugal hasta o século XV Quer decir que no momento en que a antiga a antigo reino medieval de Galicia estaba dividido entre dous reis, unha parte pertenecíamos á Coroa de Castela e outra parte pertenecía á nova corona de Portugal, pois a pesar deste cambio de tipo superestructural, a lingua en común que nos diferenciaba do resto da península ibérica foi quen de crear a lírica galego-portuguesa, é dicir, unha lingua literaria que incluso tivo unha gran influencia ata o século XIII eh, na corte de Castela e que foi a mesma lingua, lingua de administración naturalmente no reino de Portugal. Quero con isto decir que a historia común eh, que, tenemos, que temos Galicia e Portugal na época medieval pois deu lugar a unha lingua común, o galego-portugués, e ao que eu chamaría a nacionalidade galego-portuguesa na, na Idade Media. Porque non foi un caso aparte, especial, senón que eh, eh, todas as nacionalidades que durante a Idade Media se formaron na Península Ibérica temos en sí. común menos castela... Professor é o seguinte: nós tivemos um probleminha aqui da conexão. É, o senhor pode voltar um pouco? Eu, eu escoito perfeitamente, não. eu, eu escolho te perfeitamente. Uhum. Eu vou te pedir para repetir é, que, que parou a questão da separação, das línguas. Quer dizer, eu perdi provavelmente os últimos 30 segundos, um minuto no máximo da sua fala. Um minuto para? Não, não, hum. eu perdi. É, deu uma travada aqui, eu tive um probleminha na conexão. Sim. É, a fala o que o, o que você acabou de falar é o que falou há pouco agora há pouco eu pedi eu vou pedir para re, repetir a, a, o finalzinho da sua fala que não entendi bem não entendi o que queres dizer é uma pergunta me estás a fazer uma pergunta queres perguntar-me algo Yo estoy a hacerle una demanda, si es posible, for, eh, ¿puedes, por favor, uh, repetir las últimas cosas que hablaste? Sa de acuerdo, no, vale, entendido. Un bueno, uh, vale, se perdió o, o son, no, vale. No, estaba explicando que esa, esa nacionalidad de galego-portuguesa que se formou na alta edade media, pois sufriu unha excisión política, é dicir, no ano 1139 se creou eh, o reino de Portugal. E a pesar deso, eh, a, a realidade diferenciada, non, sola, non, solamente, non solamente cultural, sino tamén social, económica, territorial, etc., continuou a súa marcha. E, e aínda que pertencíamos O norte de Portugal e Galicia, a coroas diferentes, fomos quen de culminar o proceso de formación da nacionalidade medieval galego-portuguesa transformando a fala galega nunha lingua literaria de unha grande importancia na Península Ibérica porque xenerou pois, toda esa lírica, os cantares, eh, eh as cantigas de amigos, as cantigas de maldicer e todo eso que coñecemos foi unha lingua de preferente na, na corte de Castela sobre todo con Afonso X eh, para, para facer poesía, etc. E iso é unha creación común a pesar da separación entre dous reis da antiga nacionalidade galego-portuguesa. E, e remataba dicindo que isto de que unha nacionalidade como a galego-portuguesa se cree pertencendo a dúas ou máis monarquías non é un caso excepcional para o do noroeste, noroeste peninsular e común no, no, resto da península ibérica. É dicir, que o País Vasco na época medieval pertenceu a, a Coroa de Navarra, a Coroa de Castela, a Francia, eh? E, o, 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 País Catalán perteneceu tamén eh, a Francia, eh, a, a España, eh, a Corona de Aragón, perdón, a Corona de Aragón, Y a, y a, fundamentalmente e a, a, a Francia, non? E así, e así nós pois pues, tamén nos dividíamos desde un punto de vista político entre dous estados, non? O estado castelán e o estado portugués. E por que iso? Eso é porque o estado na época medieval era tremendamente débil en toda a Europa e permitía que a sociedade civil creara realidades nacionais diferenciadas o que chamamos as nacionalidades medievais, a amarse de, de, da superestructura política, é dicir, atravesando diferentes estados medievais. E iso é a gran obra en común que tiveron galegos e portugueses durante a época medieval, xenerando unha lingua e unha nacionalidade común, a nacionalidade galego-portuguesa, que logo se separou a partir da creación do estado moderno. Ao crearse o estado moderno eh, entre a Coroa de Castela e Aragón por un lado e Portugal polo outro, pois se crearon fronteiras e xa, a partir dese de momento, o galego e o portugués evolucionaron de maneira algo diferente. Aínda nos podemos entender, pero é ben certo que nos séculos da XVI, XVII, XVIII, etc., o portugués se transformou nunha lingua irmán, Irmá, certo, do galego, pero tamén diferente, se cadra porque o, o galego está máis influído por castelán, non? Tamén vós en Portugal, a min nunha unha unha visita hai un tempo a, a Brasil eh, eh, a Paraiba e eh, tamén estuve en Sao Paulo en varios sitios me decían os taxistas cando falaba galego me decían que ben fala usted o portugués é dicir que lle parecía que era máis portugués que, que, ah. o, que, que o que falaba o que falades vos, non? Cando eu falaba é galego que naturalmente na fonética e no léxico ten unha influencia grande de, do castelán, pero sigue sendo unha lingua diferenciada. Mais nada. Sim, é verdade até. Uh -huh. É, até unha dados máis digamos, da conexão entre Brasil e Galícia... por exemplo, a, a, a imigração do, do século XX... É, espanhola para o Brasil... ela é majoritariamente galega... quer dizer, do norte de Portugal e da Galícia... quer dizer, é, é, tem aí laços que vão até mesmo... Além de la proximidad de la lengua. Así es cierto. Pero también lo también, eh, que estamos a decir, o sea, eh, de, debo decirlo, que cuando visité Brasil, las veces que visité por razones académicas Brasil, procuraba ir a, a museos y sí. eh, me di cuenta que esta, esta, esta origen remota, de eh, do portugués en en, en Galicia, relacionado con Galicia é moi esquecida, incluso no Museo da Lingua, creo que Sao Paulo, deso non se fala nada, se fala da, da literatura medieval, pero tamén en en Portugal tamén hai unha tendencia na historiografía a a a non falar nada de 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 esa de esa historia común entre galegos e portugueses, de feito eh na época antiga e incluso na alta Edad media antes do nacemento de Portugal simplemente se fala do noroeste peninsular. É dicir que hai un un, un se renega desse pasado común con con Galicia e iso ten que ver no marco do Reino de Galicia e iso ten que ver, creo eu, máis que nada coas enemistades que se crearon xa ao final da Edade media e e e e o feito de que o estado portugués e o estado español viviron moi de costas ou un do outro, non? E iso crea esa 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 ese efecto, ese efecto de de non de non querer saber nada de ese pasado común, eh, non tanto con Castela como con con Galicia, onde cando constituimos a nacionalidade medieval eh, galego galego portuguesa. Hai outro sector, naturalmente, da historiografía portuguesa que si o recoñece, sobre todo medievalistas como eh, Matoso e outros, non, que si saben porque estudian e teñen relación ou tiveron con, con Galicia e saben que temos ese, ese pasado común. Eh, eu son de Vigo, eh, polo tanto, un pouco na fronteira con Portugal e, e ali chegaba esa, nas viaxes que facíamos a Portugal escoitábamos ese refrán que di que de España nin bon vento, nin bon casamento, sabes? E ese é o que nos perxudicou aos historiadores que queremos demostrar que, queremos, que temos un pasado común o Galicia e Portugal que durou séculos e que xenerou unha lingua propia que é o galego portugués. É, eu sou neto de portugueses E aquilo, né, aqui no âmbito da colônia é, portuguesa, no âmbito dos imigrantes, é, portugueses e espanhóis se dão bem, mas é, visitando Portugal, encontrando os parentes de lá, a gente sente a rivalidade, mas a rivalidade com Castela, né, é muito até hoje muitas das vezes até se referem a ah, em Castela, em Castela inclusive, como você falou há pouco, de Castela só vem maus ventos e maus casamentos. Sim, sí, de Espanha, o Castela sim sí, é certo, pero claro, a nós nos quem nos mete no mesmo saco, não? É dizer, realmente, pois pues, Portugal historicamente não tem uma história comum com Castela, pero sim sí com Galícia, porque nasce Portugal nasce de Galícia. E entón, eh, que culpa temos nos, non? Nos esforzamos en manter ese, ese lazo, esa, esa relación eh, galego-portuguesa. Non solamente os lingüistas, os filólogos, non? Por suposto, sino tamén eh, os historiadores que, Ajá. que facemos historia de Galicia e que sabemos que a nosa historia, por exemplo, hasta hasta a separación de Portugal da, de, de, do reino de Galicia e da coroa de Castela pois a historia común polo tanto as fontes históricas e eh, a bibliografía é común incluso para a antiguidade non? porque para o período do megalítico para para um, o, período da cultura castresa, para o período romano, temos unha historia común, fontes para estudiar esa historia en común, historiografía e bibliografía en, en común, polo menos ata o século XII. E eu creo que tamén ata o século XV, porque a pesar das diferencias eh, de, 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 de nacionalidade política como nacionalidade histórica, pois seguimos tendo tanta relación que fixemos unha cultura en común. De feito, eh, eh, os estudios que fixen da fronteira entre Galicia e Portugal na época medieval cheguei á conclusión de que non existe, que non existía. Bueno, a fronteira medieval era moi débil porque os estados eran moi débiles, non? pero que entre Galicia e Portugal non existe. Hai movilidade, hai, a, a, os señoríos do, do sur de Galicia teñen terras e basalos no norte de Portugal e viceversa. Hay, hay comercio común, es decir, es como un ponte por la que un río, a, a, a agua de un río pasa, y eso fue la realidad nacional galego-portuguesa hasta la formación del Estado moderno, es decir, hasta los reyes católicos en España y, y yo qué sé, hasta Afonso V en Portugal. É, yo también, esa cuestión de la frontera... tanto pesquisando no mestrado como no doutorado, é, eu tive que abordar é, e abordei a fronteira entre Brasil, Argentina, o que é hoje Uruguai. E a gente vê também aqui na América do Sul, uma, no século 18, no século 19, uma mesma cultura que pega toda essa região, redes de compadrio, quer dizer, uma questão também dessa porosidade. Da, das fronteiras. Assim, né? Que é um, é um fenômeno e toda toda a historiografia, a historiografia mais recente até sobre fronteiras tal, <risos> perdão, <risos> busca alientar isso, né? E assim ainda sobre a Galícia a gente está conversando, né? Sobre a Idade Média Ainda sobre a Galícia, você poderia falar sobre as epidemias na Idade Média Galega e quais as semelhanças e especificidades com restantes da Europa? Bueno, sobre sobretudo temos que falar da, da chamada Peste Negra de 1347, naturalmente, não? Eh, na, nos efeitos na, e, e nas causas. e na difusión desta desta peste negra non hai diferencias esenciais entre Galicia e o resto de da península e entre a península ibérica e o resto de Europa tratouse dun fenómeno eminentemente global o occidente medieval pois era una unidade unha unidade cultural con eh, unha macro comunidade eh, con un sistema social compartido que foi o feudalismo e con mentalidades e elementos culturais eh, compartidos e, e ademais que estaba moito máis comunicado do que se pode pensar e máis, so, sobre todo para Galicia Porque aquí está Galicia construíse ao redor de Santiago de Compostela onde se eh, descubriu un o, o sepulcro de Santiago Mayor vamos, foi unha invención, pero unha invención portentosa que cambiou a a a historia, ¿no? Entón ese Camiño de Santiago eh, é o primeiro itinerario eh, de peregrinación europeo. Y foi a vía de comunicación entre todos los países de Europa máis importante na Edad Media, superando en como, como, como vía de peregrinación ao longo da Edad de Edad Media, superando a peregrinación a Roma y a peregrinación a, a Jerusalén. Quiero decir con esto que en Galicia estábamos a día a día de todas las novedades, ¿no? como a revolución comunales comunais no século 12. E logo, pois, no século XIV, a, a peste negra. Hai datos de que demostran que dende o propio ano de 1347 aquí temos a, a peste en, en, en Galicia. Eu quería aportar dous datos relacionados con conflitos sociales da miña investigación que teñen que ver coa, coa peste. Non? Un é que en En Ourense, na cidade de Ourense, resulta que a igrexa había castigado a cidade cun entredito. Entredito é que non se podía e nin non podi non se non se podi, non había misas, non había bodas, nin bautizos, e nin enterros, ningún oficio eh relixioso, como castigo porque eh nunha revolta os os veciños mataran o bispo e non se descubrira o culpable, non? Entón estaban castigados con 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 que non había non podían, por exemplo, enterrar os mortos, non? Non se podían enterrar os mortos. E aí é onde nos enteramos que había peste no ano 1421 e un dos moitos rebrotes que tivo a peste de 1347 e necesitaban poder enterrar os seus mortos que non sabían onde metelos e enterrarlos, enterrarlos, enterrarlos naturalmente en chan cristiano. Cristián. Eh outro exemplo é en 1467, que é o ano da grande revolta dos Irmandiños en Galicia sobre a que fixeu a miña tese de licenciatura, a miña tese de doutoramento. Eh tamén na na documentación da catedral de Ourense hai un hai actas capitulares capitulares hai unha unha noticia da da, da peste en 1867 porque transcriben un remedio para natural para a peste que se titulaba Jesús contra pestilencias. Recomendaban pois grans de, de loureiro, e eh, leite de, de figueiras para, para matar o, o, o bicho. Non? Eh, quero decir que aquí tiñemos, temos datos eh, que indican que foi moi importante igual de importante que no resto de Europa para cambiar o sistema eh, socioeconómico e o sistema sociopolítico que, que será unha das consecuencias da peste negra do século XIV é, Algo máis en relação a ese período ou posso prosseguir? Perdão? Algo, uh, alguma, algo mais sobre esse período? ou Posso prosseguir com as perguntas? Não, seguimos com as perguntas, sim, com o esquema que tu. Se, tá se si, si é que não, se não falamos só logo. Não, tá eu... ótimo, tá ótimo. É, eu vou te perguntar ainda sobre as pandemias, é, ou oh, perdão, sobre. Atualmente, hoje em dia, temos pessoas, há pessoas que associam a peste negra somente à Idade Média. Então, você poderia falar um pouco para a gente sobre a peste bubônica em outros períodos históricos? Sim, bueno, chama de bubônica porque eh, saíam uns bubões, uma espécie de tumores, nas axilas, em outras partes do. do corpo, non? Pero agora se sabe que é eh, a peste bubónica pois é consecuencia eh, incluída a peste negra eh, da, do, do bacilo Yersenia pestis, non? Que se descubriu no ano 11 deste século, claro, eh, nunha investigación xenética en, en Londres eh, sobre os restos de un cementerio da época da peste que alí había, non? Entón, como xa se supoñía, pero se verificou empíricamente, xenéticamente, se trataba de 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 da Yersinia eh, pestis, non? Ten un orixen asiático e é de moi longa duración. Eh, a primeira Peste bubónica importante é a do no século VI, a chamada eh, sustiniana que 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 alcanzou todo todo o imperio eh, bizantino. Falo solo das máis importantes, non das, das que tiveron unha trascendencia global. Logo a segunda é no século XIV, como dixemos, a peste negra, tamén de orixen eh, asiático pero que afectou moi especialmente a Europa, a transmisións, eles non sabían eh de onde viña, pero agora sabemos, eh hai, hai moitos, xa se sabe que era transmitida polas pulgas dos ratos, non? Que viaxaban pois eh nos barcos, polos camiños, etc e que e que pasaban esas pulgas pasaban o o vacilo da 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 peste aos aos humanos eh como os vendía aínda co co covid-19, é dicir, estamos sempre co problema de dos virus e das bacterias que nos pasan os animais aos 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 humanos, non? Eh, logo, a terceira gran peste bubónica foi a mediados do século XIX en China e India e a mediados do século XX se atopa xa unha cura para a peste bubónica inda había pois pues, atopaban eh, pois pues, eso rescoldos desa, de desa peste no século 20, pero coa cura a mediados de, de século do século pasado, pois pues, ese problema se resolveu para sempre, como no caso desta peste como nas outras pestes e epidemias que sufrimos ao longo da historia que fundamentalmente no século XX se descubriron vacunas e se resolveu o problema mentras estiveron eh, pois xenerando sen epidemias intermitentemente ao longo de séculos como vemos no caso da peste bubónica. E aí das outras pandemias É, eu vou te pedir para falar um pouco sobre as pandemias ao longo da história. Bom, bueno, neste caso, o que faria seria explicar as pandemias como síntoma, causa e consequência. É dizer, síntomas, causas e consequências comuns para o conjunto das, das pandemias que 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 asolaron, en fin, as sociedades humanas dende a época antiga ata ata o sen día ata o século 21. O síntoma é de que algo vai mal na relación da sociedade coa natureza, ou que algo vai mal no interior das propias sociedades e eso xenera un problema coa natureza que se demostrou ao longo da historia non é un asente pasivo, senón que é un suxeito histórico e que reacciona ás agresións e ás diferentes circunstancias como un protagonista máis da historia. Agora non se pode decir como incluso defendía o gran Mar Bloch, no? de que unha cousa é a historia do pasado en general e outra cousa é a historia que é A historia do pasado humano. É dicir, separando o pasado humano do pasado natural. Oxe, gracias tamén ao Movimento Ecoloxista e a investigacións máis detalladas das epidemias e outras catástrofes, catástrofes naturais, sabemos que a historia da humanidade e da natureza, está íntimamente legada, ligada, pero non só como se pensaba antes, a partir do século XIX principalmente, e da Ilustración incluso, porque nos usamos a natureza para o, a nosos servicios a usamos para cubrir as nosas necesidades, sino porque a natureza tamén ten a súa propia dinámica autónoma e se aproveita ou nos presudica aos humanos según señan as circunstancias, non porque teñan consciencia de facelo, pero fan de todas as maneiras. É unha práctica histórica porque a, a o medio natural ten tamén a súa historia, tamén está vinculado á historia humana e é unha parte tan activa respecto dos humanos pola parte deles como a nosa mm, sobre os, os, os elementos naturais pola parte, pola parte que nos, que nos eh, corresponde. No? Polo tanto, algo vai mal cando unha pandemia a, a, pois arrasa con todo nas sociedades humanas dende, dende o século II eh, ata, ata o século XX, XXI. No? E, iso ten que ver co segundo tema, cas causas. As causas... Eh, En, eso, en das, das das pandemias son en gran medida consecuencia da acción humana. Vou poñer dous exemplos. Un, o caso da viruela, que pode, xunto coa gripe e co sarampión, como sabemos, eh aniquilaron a boa parte da poboación indíxena eh, en América Latina despois da conquista e durante a colonia. Entón eso normalmente se se denomina a epidemia da viruela en en América Latina, en que hubo outras infeccións de outros de outras bacterias e, e e virus que, bueno, se di que non foi voluntario por parte dos españoles, pero unha vez que se viron os primeiros efectos, pois seguro que, que os, os conquistadores non choraron demasiado, non? porque iso permitiu, digamos, o control de toda a América Latina, do territorio e seus recursos naturais con maior facilidade, inda que sea moi duro decilo, moi duro recoñecelo. Os conquistadores foran españóis, foran portugueses, foran anglo, pois estaban inmunizados eh, sustamente e coas cos virus estos e coas pandemias porque justamente xa sufriran este problema nos seus países respectivos e chegaban a América eh, inmunizados no? e iso é un exemplo de como en definitiva a acción humana, é dicir, a conquista e a colonización de América se nera a pandemia, neste caso da viruela, da gripe, do sarampión porque foi todo xunto outro exemplo é no caso da da guerra de, da Primeira Guerra Mundial e a peste de 1918 creo que falaremos despois a guerra ten unha íntima relación co, co desencadenamento da, da gripe mal chamada española e hoxendía en día eh, todas as investigacións que se están a facer sobre o coronavirus Eh, indican que, bueno, que ven dos mórcegos, ¿no? como sabemos, que son inmunes pero transmiten eh, o coronavirus que está matando neste intre a tantísima xente en todo o mundo, ¿no? pero tamén se, se, está demostrando que a acción humana para, para poñer fin ao hábitat dos mórcegos eh, eh, ten moito que ver con esta expansión do, do, dos morcegos cara a centros habitados, a centros urbanos, eh, con eles van, es, vai este virus que, como sempre, eh, iniciou o contagio cos humanos en China, pero se, o temos, perdón, en Asia, non sabemos exactamente en China, en Asia, probablemente en China, En, en e iso temos en todo o mundo. Por lo tanto hai unha responsabilidade no tocantas cautas eh, as causas das pandemias eh eh das da sociedade humana. E por último as consecuencias. As consecuencias son claras, é dicir as pandemias polo regular coinciden eh provo ou provocan ou incitan ou agravan momentos de crise política, social e económica. Sempre, sempre teñen unha relación directa, sean guerras ou señan, como por exemplo, eh, están ben estudiados para a pandemia de 1347, que antes que fora o gran, o gran contagio de, en, en toda a Europa de, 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 esta peste, xa empezaba a dar sinales de esgotamento do sistema feudal. Entón, a, a peste negra o que fixo foi acelerar o proceso e por eso que hoxendía coñecemos o inicio da crisis do feudalismo pois por, por impacto da peste negra, aínda que o proceso de desgotamento de do sistema feudal e, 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 e das súas contradicións era, era anterior. E o mesmo se pode decir, en día é evidente que a, a, a epidemia do, do coronavirus é unha consecuencia da crise da, da globalización e agrava a crisis desta globalización. Penso que ao, ao final te, hai unha pregunta sobre o futuro despois do coronavirus, se acaso volvemos a falar deste tema. É dicir, que o tema das pandemias é unha parte importante da historia humana porque é inseparable da historia natural, incluídas bacterias e virus, pero tamén é importante porque é consecuencia en grande medida da acción humana nos diferentes momentos históricos, e a pesar de de a pesar de de todos os avances que houve da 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 revolución industrial da, da actual revolución das comunicacións e todo eso aínda non somos capaces como, como, como sociedade humana de resolver eh, o problema da nosa relación con o noso entorno natural e os problemas que xeneran tantísima desigualdades E que também têm que ver com a expansão estas desigualdades, com a facilidade que têm para a sua expansão, eh, todas para a sua expansão todas estas pandemias. É, Na sua fala anterior, né, você mencionou a questão da gripe de 1918. E essa gripe de 1918, é, em boa parte dos países, é a gripe espanhola. Que, de fato, espanhola, ela só tem um nome. quais foram os impactos da gripe espanhola, da gripe de 1900, 1918, na Península Ibérica. Bueno, eu, a min esto, esta, esta, esta pandemia sí si que me afeta personalmente porque a miña aboa eh, paterna Soana eh, morreu pola o mesmo ano que naceu meu pai nace, morreu pola, pola, pola gripe chamada española que deberíamos chamar norteamericana porque as investigacións últimas están demostrando que que o virus da gripe española estaba activo xa no ano 1917 en Estados Unidos, sobre todo no exército norteamericano xa se estendera a varios campamentos e chega a Europa en 1918, en agosto coas tropas norteamericanas que viñan a participar na, segun, na fase final da, da Primeira Guerra Mundial. Chegan, digamos, tres meses antes do final da, da Guerra Mundial, eh, da Primeira Guerra Mundial. Bueno, digo que realmente viño de, viu de Estados Unidos esta, esta gripe a Europa e o que pasa é que en España... Eh, Salí, eh, a prensa publicou que a existencia da gripe que estaba censurada no resto de Europa e por, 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 por la guerra, por la guerra. E como aquí non había guerra porque España era un país neutral, pois saliu a luz pública eh, o que estaba a pasar co, coa mortandade esta e e a, a a no diseron dela que era a gripe española, unha injusticia histórica. A, a España chegou eh máis tarde que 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 a outros países europeos. Eh España tiña naquel momento 20 millóns de habitantes, é dicir menos da mitad hoxe temos 47 millóns, que os menos da mitad que os en día e produzo eh 200.000 eh mortos, que é moito, non? Eh de para no mundo inteiro se fala de millóns de mortos pola pola gripe de 1918, se fala de 20 de 40 millóns. A verdade é que non non é a miña investigación, non sei hasta que punto esos datos son precisos, es, supoño que sí, porque as referencias son, parece que son válidas, etc. Por lo tanto, se trata de unha devastación demográfica como nunca viviu a historia de, de Europa, non? Eh, a, a, a gripe de 1918, que se uniu a, a todos os destrozos creados pola Primeira Guerra Mundial, e, polo tanto, unha, unha gran catástrofe, a catástrofe da guerra, por un lado, e logo a catástrofe da, da, da epidemia, como decía, que atruzou a, a guerra a, a, a Europa, é dicir, os soldados norteamericanos eh, que, que desembarcaron en Brest. Non? E, e, a, e o efecto é moi, moi claro, é dicir, eh, todas as consecuencias da Primeira Guerra Mundial e particularmente eh, a, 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 de, a epidemia de 1918 gardan unha relación directa coa crise eh, económica de 1929 porque iso acontece pois unhos anos despois a gripe española está chamada española está activa hasta o ano 1920, ¿no? pero activa en plena actividade, quero dicir e nove anos despois está a, a, a crisis que ten as súas motivacións económicas pero tú, como sabemos tamén unos devastadores efectos eh, sociais sobre unha poboación eh, europea, en este caso que estaba xa moi debilitada pola Primeira Guerra Mundial e, e pola peste de 1918. É, prosseguindo, já indo para a nossa reta final, é, a última pergunta, te perguntar como está esse período de pandemia, de uma maneira geral, na Espanha, até tem sido muito noticiado, inclusive aqui no Brasil, há pouco tempo eu estava em Israel, em Israel também estávamos noticiando muito da Espanha, enfim, como está esse tempo de pandemia de uma forma geral na Espanha e de forma específica na Galícia. E quais as perspectivas para o futuro? Bom, bueno, gosto, como, de, como se diz em português, gosto muito de que, de que faça sempre referência à Galícia, não? porque normalmente, tratando-se de uma pandemia, um fenômeno global, enfim, o protagonismo do Estado espanhol é total neste momento, pois que te acordes de, de que estamos en Galicia por este lado de, do diálogo é, é moi importante e demostra hasta que punto eh, pois está en ti esa ascendencia galega remota da que falábamos eh, na primeira pregunta non? Ben, en Galicia eh, a, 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 a pandemia do, do COVID-19 está afectando mm, pouco, o sea, menos que, que noutros lugares de España, eh, probablemente, bueno, onde máis afecta son nas grandes cidades, Madrid e Barcelona, e nas, nas comunidades autónomas, eh, nacionalidades e rexións máis, máis pobladas, con maior concentración da poboación aquí en Galicia, aínda eh, ainda ten, o mundo rural ten un peso grande, eh, as cidades son dun tamaño máis, ben pequeno e hai bastante dispersión da poboación. Eu mismo vivo nunha aldea aquí perto de Santiago de Compostela e así moitos que nos arredores das cidades pois non eh, vivimos no campo non? E, e traballamos no campo. non quero decir non cosacho, non? Eu, no meu caso co ordenador eh, traballo no campo, de, desde o campo. Entón, decirche nese en sentido que o problema aquí non é tan grave como noutros lugares de España, pero en España grave, non? Porque ah, no día de hoxe temos 24.000 eh, mortos, non? Nun país de 40 47 47 millóns de habitantes, claro, é unha proporción, eh, bueno, 10 puntos menos eh, un, que, que, que a gripe do ano, do, do ano 1900, eh, desa, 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 oite, non? pero de todas maneiras eh chegalle ven, como como decimos, como decimos aquí. Mm, por fortuna a, a a a en España a pandemia está retrocedendo agora. Eh onte mm, o, o goberno eh decidiu iniciar o proceso de desescalada que chaman aquí, é dicir de superar o confinamento no que estamos de, de aí mes e medio e empezar a sair a rúa e a, abrir seus comercios, etc. ¿no? E ese vai ser un proceso de, de mes e medio. Pensamos que ao finais do mes de suño estaríamos a, na, no que agora se chama a nova normalidade. E, e, e a semana que ven, o luz que ven, 4 de maio, empezas a fase cero dese proceso de feito xa os nenos puideron este onte salir á rúa acompañados dos seus pais nun, nun momento eh, nun, por, por momentos breves, etc. ¿no? Por lo tanto, parece que estamos no, fi, no, no final do momento peor porque a, a pandemia sigue e seguirá ata que se atope unha vacuna e se pensa que pode estar unha vacuna preparada a finais deste ano. Por eso, eh, eh o seto final desta de, desescalada é chegar a unha nova normalidade na que seguirán eh, tomándose precaucións eh, probablemente coas máscaras ah, habrá que seguir paseando e eh, os, os bares e, a, e os restaurantes pois a, agora mesmo teñen que reducir a un tercio o aforo para garantir a a distancia eh de un, un metro e medio, dous metros entre as persoas, e todo iso de alguna maneira continuará ata fin, ata fin de ano, porque a a derrota final do virus non terá lugar ata que naturalmente, ata que se atope unha vacuna. Agora afortunadamente nos temos o que non tiñan Eh, e os humanos en, coas pandemias anteriores temos unha ciencia moi avanzada eh un non solamente no no plano da investigación, sino no plano clínico tamén, no plano farmacéutico eh, tamén. Temos uns estados que en maior ou menor medida son estados de de, bienes, de, de benestar, un máis máis que outros e en fin, en capital su, suficiente para poder decir que en un plazo de un ano, como se está a decir, podemos tener una, una, una vacuna antes, por ejemplo, eh, no caso da gripe eh, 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 española, en eh, la Primera Guerra Mundial atruseron los norteamericanos, pero na Segunda Guerra Mundial los norteamericanos atruseron a vacuna. Eh, por lo tanto, hay una diferencia eh, pois bueno de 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 15 anos ou así, non? É, é decir, eh quero decir que agora en un ano podemos ter unha vacuna e con eso eh eh pois simplemente eh vacunarse, non sei se será preciso vacunarse como na gripe todos os anos, etc. pero pero estará o problema resolto mentras estamos vivindo os efectos da da pandemia como como falam, vimos falando ata agora. Neste caso, o efecto para España e para toda a Europa é unha pavorosa recesión. Eh, se fala de, de un descenso de hasta, no, do produto interior bruto de ata, de ata 8 puntos, no? de, según países vai haber diferencias, e un, un desemprego, un paro eh, pois que alcance pois, cifras iguais ou maiores que a crisis do ano 2008, etc. O que podemos estar seguros xa visto dende España, porque temos a fortuna de ter un goberno con sensibilidade social que tamén en Europa agora é maior que cando foi a crisis do ano 2008, porque todos sabemos que a crise humanos do ano 2008 deu lugar a un período de austeridade e de recortes concretamente na saúde pública, no mundo da investigación, no mundo no mundo da educación, etc. deu lugar a un paro enorme que posiblemente agora o, superé, o, supo, o superaremos ou podemos eh, superar e toda esa xente foi abandonada á súa sorte polo estado que se preocupou máis que nada por salvar os bancos e por, por contentar a grupos eh, económicos e políticos dirigentes. Pero tamén aprenderon os estados europeos que, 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 que así non se resolve nada, porque eh, con tanto paro e con tantos recortes, a partir do ano 2008, o único que se conseguiu é unha recesión maior da que se podía pensar co, co, cal a economía pois retrocedeu e naturalmente os traballadores non tiñan traballo pero tamén se resintían as empresas de esa recesión Aprendendo todas esas experiencias hoxe podemos decir que se está afrontando dende xa toda a crise económico social que xenera o coronavirus de maneira distinta. Non vai haber nin está vendo austeridade. O gasto público para resolver os problemas sociais e os problemas económicos que se está que se está prevendo é gigantesco, enorme e e uns estados máis que outros en España dos que máis polo goberno que temos se está creando un escudo social para que non señan, digamos, os de sempre, os que paguen as consecuencias, neste caso, da crisis económica social xenerada